O Guimarães e o Carreira, campións do torneo de Taragoña pre-Benxamín e Benxamín. O Taragoña e o Noia picharon o podio nas dúas categorías. Última fin de semana de xuño, últimas xornadas do segundo torneo 50+1 aniversario do Taragoña. O sábado e o domingo o fútbol tomou protagonismo no campo da Lomba. 16 equipos benxamíns e 11 pre-benxamíns tomaron o céspede para loitar polo triunfo e desfrutar deste deporte. E como toda competición, sempre hai un equipo que destaca sobre os demais, e nesta ocasión os triunfadores foron o Guimarães en pre-benxamín e o Carreira no benxamín. O sábado disputouse a categoría benxamín e deixou grandes encontros sobre o verde. Os máis pequenos amosaron o seu fútbol e os equipos chegados a diferentes puntos de Galicia arrancaron coa fase de grupos para dar paso ás eliminatorias. A final protagonizarona o Carreira e o Crocha. Os ribeirenses chegaron a este encontro despois de vencer o Noia en semis e o Taragoña B nos cuartos de final, mentres que os da Pobra deixaron polo camiño o Imperator en semis e o SAR en cuartos. E na gran final do derbi comarcal foi o Carreira o que levou a voz cantante para gañar por un claro 4-0. O Noia e o Imperator disputáronse o terceiro e o cuarto posto e foron os noieses os que se levaron o triunfo por 5-2. Os benxamíns pecharon o torneo o domingo e o primeiro en disputarse foi a fase de grupos. Unha vez definidas as eliminatorias, o Guimarães foi avanzando ata o derradeiro partido, logo de vencer ao Puebla nos cuartos e o Taragoña nas semifinais. O Caldas fixo o propio ao impoñerse nas eliminatorias o Crocha e o Aguiño. Guimarães e Caldas vironse as caras na final, que finalmente caeu por os portugueses por 3-1. Na disputa polo terceiro e cuarto posto impúxose o cadro local, o Taragoña, ou Puebla por 3-2. O fútbol despídese polo momento do calendario co remate deste torneo organizado polo Taragoña, co que se deu o punto final a unha gran campaña.